Hola, Erika. Son Vanessa. Hola, Vanessa. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Olliño e ollo Estaba a grelo. mirar ollo grelo y digo, madre, que Presente bien para o señor Grelo. Máis que ollo grelo, quizáis ollo a Lía, que Lía é un poquinho máis traviesa. Ai, sí. Así que cuidado con ela. Sí, é un pouco cavernícola. Sorprendeume moitísimo porque eu quedara con Erika e con Adrián, non con señor Grelo e compañía. Estábamos desexando verte. Así que, se queres, pasa Veña, e imos vamos alá. á zona do Vamos, confite. hasta la cero, vamos. Veña, Trae máis tolos. vamos alá. Pasamos logo. Bueno, Vanessa, Bueno, esta é a nosa cociña. entendemos. Temos unha excusa. Chegar á cociña e ver que aínda estaban aí os pratos da comida e tal, pensei, ai, que raro. É que vimos de traballar. Bueno, eu estou estudando unha oposición. E ela ven de traballar e non tivemos tempo, con De os recoller bichiños nada. tampouco de recoller nada. Pues non pasa Entonces, nada, perdoa. pero isto sí hai que recollelo Vale. antes de poñer orden. ¿Sí? Vale, perfecto. Non é tanto delito ter os platos sin lavar. Luns a venres é o que toca. O que nos preocupa que é un espacio tan grande, témolo ocupadísimo. Si la llevas a bailar, no necesita ni una palabra más de hacerse de rogar. O primeiro que imos facer é, Adri, Agora veremos. recolles, limpas, lavabaixelas, sí? Ok. Erika, imos valeirar absolutamente todo o que temos. Eu vou comenzar por aquí, o ti comenzas por aquí, baixas aquí, Vale. todo. Perfecto. Eu vou valeirar os calzóns, de Vale, acordo? vale, moi Sí? ben. É a primeira parte e fase importante cando poñemos orden, valeirar. Para que? Pois para saber todo o que temos de verdade. Vale. Despois, no caso da alimentación, temos que facer categorías, que isto é importante. As categorías van nos axudar despois a saber onde temos as cousas para non ter que perder o tempo, buscar, saberás que vai Perfecto. quedar todo perfecto. Estupendo. Entón, valeiramos e, ademais, chequeamos. Que chequeamos? As caducidades, porque ás veces, cando temos moitos e moitos alimentos na despensa, seguimos comprando porque non sabemos que temos. My feet go boom, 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 boom. My heart beats boom, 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 boom. Heart speed goes zoom, zoom, zoom. My feet go boom, boom. Canto tempo levades ti, Adrián? Porque creo que moitos anos xa, Sí, non? bueno, levamos uns pouquillos. Vamos a facer ahora en marzo 17 anos xuntos. Madre mía, 17 anos. Sí, a metade da vida. Temos 30, temos 31 e 32. Levamos media Mai- vida xuntos. Non máis da metade da Bueno, vida. sí, un poquinho máis da metade, sí. Sí. A veces fai falta facer unha primeira orde para darnos conta de todas as cousas que temos que non utilizamos, que non precisamos. Saben perfectamente que non llevan a dar uso, pero as gardan porque lles dá cousa. Imos revisar todo... Ai, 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 ai. Aquí, unhas vitaminas. Todo o tipo de tazas, taciñas que tedes aquí As tazas sí que son recordos, sí que son cousiñas que... e queredes guardalas todas. Sí, que queremos conservar. Todas. Esas, sí. Todas. De acordo. Es así, a verdade é que cada sitio que vamos compramos unha taza. Ou nos traen, entonces son recordos que nos gusta manter, a verdade. Vale. Madre Vanessa, estamos ¿Qué? alucinando o ver todo fora. Se antes estaba agobiada, ahora con todo isto... É que non hai sitio non verse. Que sempre que poñemos orden, ata que chega ese orden, primeiro hai caos absoluto por todas partes, así que non pasa nada. Non é para tanto, non é agobio, pero isto vai ben. É que alucinante. É a única maneira, por eso sempre Maricondo dice que temos que facer a orde por categorías. A mí parece moi ben ao home deste, o maricondo este, parece moi ben. Pero cando as cousas que tiran son as miñas, pois non me parece moi ben, a verdad. Porque é a única maneira que podemos ver toda a cantidade de cousas que temos de esa categoría. De acordo? Ah, é unha rapaza, vale, perfecto.
Vamos agora a rebautizar. Perfecto. Agora, o importante para vos é que neste ano facedes outra mudanza. Sí. A unha cociña moito máis pequena. Que é o que nos interesa? Levarme as menor Sí, cosas o posible. menor, a menor cosa menor posible, cosas senón... posibles, sí. Exacto, entón. Porque senón vai ser complexo. Descartamos. Perfecto. Buf, cando vin a cociña toda completiña, con todo o que tiñamos, un agobio, non me queda nada para outra casa. Este é horrible, que como imos facer? É increíble que caiba todo isto. É que vamos a necesitar un mes para poder trasladar todo isto. Mínimo. Porque, de verdade, non sabemos que facer.